Moi boa tarde, hola, que tal? Ide pasando hasta a cociña. Ai, hola, que tal? Xa empeza a ver alguén por aquí. Hola, querida Carla, que tal? Desde Portugal, Dios mío, chegan antes, debe de ser porque teñen unha hora antes, como en Canarias, e chegan antes os de Portugal que os de Galicia. Querida Carla, moi benvida, despois deste deste lapsus de directos que estou sin facer desde fai 2 semanas, pois moi benvida, querida Carla, desde Portugal, moi benvida. A ver si se nos vai xuntando así máis xente, e se non, mira, falamos entre ti e máis eu. Ai, non, que Celi xa chegou. Como non? Celi sempre está, aínda que non diga moito, sempre está. Aí estamos, home, aí estamos, que xa empeza a chegar a xente, ves? Ide pasando hasta a cociña. Moi boa tarde, que tal? Trasno o garda do tempo, moi boa tarde. Boas, Damián, dende Marín. Damián é un trasno. Susanita, Yolanda, que tal? María, moi boas. Carlos Sobrido, buenas tardes, desde Puebla del Caramiñal, e nos habla en castellano, me cago en todo, Carlos. Falas castellano? Fochesme ver a Puebla? Ibas disfrazado? Identifícate, porque senón eu non sei se che conozo, se che vin, se nos vimos ou se non. En Marín, tempo revolto, aquí tamén, eu penso que está por toda España, porque leva todo o día. Cada 10 minutos chove moito, depois chove pouco, depois quenta o sol, depois volves a nublar, depois fai un vento de medo e depois volve outra vez o ciclo a empezar. E así levamos todo o día. Cada 5 minutos, tempo cambiante, tamén está moi revolto por aquí. En Marín, tempo revolto. Como ocorreu o teu entroido? Moito traballo, querida Carla, traballín un montón. Non salín de entroida, a pasalo ben, quero dicir, porque non me dou a vida para tanto, como tiña presentacións de murgas, de comparsas e así, de contratacións, tiña que aguantar da miña voz. Eu conósome e sei que cando salo, os que estades sempre aquí, xa sabedes que eu cando salo o día antes ou 2 días antes de marcha, quedo sin voz, e notadesmo porque eu penso, bueno, non estou afónica nin que mo vai a notar, e xa empezades a dicir, onde foches? Que sí que mo notades. Entonces non salín de festa porque tiña que coidar a voz. Moi boa tarde, Sentiña desde Mallorca, que tal Pilar? Anacleta, moi boa tarde, desde Burela, hola Olga, desde Meis. Bueno, eu supoño que en todos os sitios está o tempo revolto, non? Mari Carmen fálanos desde o concello máis grande de todo Galicia, Lousame. Por fin, alégrome moito. Hola Isa, queres saber que eu tamén vos botaba de menos? Quero dicir, eses 2 domingos que non estuven con vos, pois estuven facendo cousas que me agradaron un montón e que non vos botín en falta, pero despois ao largo da semana dixen, parece que me falta algo, parece que me falta tomar o café con esta xente, diola. Dadelle aos dediños e facedelle caso a Xeli de Extremadura, porque só hai 26 me gusta. Home, eu non pretendo gustar a todo o mundo, pero se estades aquí, teredes que... Hola, Cristian, que tal? Voulle dar unha aperta moi grande a Cristian, porque este ano non vai a poder plantar nada, para mí sería unha pena tremenda, porque ten que pasar polo arreglador, e vai a ter que estar unha temporada recuperándose, así que... un biquiño moi grande, Cris, e que sale todo ben. Dadelle ao me gusta, porque senón 260 personas me poñía aí un pouco, 37 me gustas, e así non pode ser. Maite desde Valladolid, con buen tempo, en serio, en Valladolid hai bo tempo. Eu pensín que era a nivel nacional, que estaba a borrasca ocupando toda a península. Hola, moi boa tarde, Tere, desde Ferrol, un abrazo, Tere, tamén para ti. Hola, buenas tardes, Javi, desde Madrid. Bueno, moi boa tarde. Bueno, e vos que tal pasaste de su entroido, os carnavales? Como vos foi?
Ola, Nusca, son Guinda. Teño curiosidade por saber a túa opinión da agricultura sin picar. Que fai o inglés, xa? Sin picar. Que é picar? Non sei o que é picar, Fernando. Ou Guinda. Non sei o que é picar. Que é picar? Que fai o inglés, Charles. A ver, eu conoso moita xente, pero tampouco conoso todo o mundo. Non sei quen é Charles Dawes. Non teño nin idea. Así que explícanos un pouco cal é a estrategia de Charles. Aquí, en Portugal, tamén está un tempo extraño. Está o sol lindo, a chover, e ao mesmo tempo temos indo ou así, mira, non se consola quen non quer. Eu fago como a Carla, e está un tempo moi cambiante, non se pode facer nada, nin dentro, nin fora, nin nada. Pois observo o arco-iris, o arco da vella, e disfruto, porque se quenta só o sol, non sale o arco-iris. E se solo chove, non sale o arco-iris. Pero un día con un tempo cambiante, como temos hoxe por aquí, pois disfrútase e listo. No, en Canarias hace sol. Pois eu o domingo non me acordaba de que non había directo e pusime a esperar. É que avisar a vecín, porque tiña traballo, tiña as presentacións das murgas e das comparsas. Hoxe comín o meu primeiro pak choi. Sabe a rabisas. Bueno, a min sábeme máis a navicol, porque rabisa, falta o fero ese que teñen as nosas rabisas de fuerte, non? A min o pak choi sábeme máis a navicol, é que me sabe máis a navicol. En Portugal, viva Portugal, viva Honduras. Moi ben, Roberto, viva! Acho que ese Charles cultiva sen facer escavar para plantar. Pois iso é o que fago eu. A ver se nos contesta 300 personas e de verdad que só os 60 me gustas. Dadelle o me gusta, porfi, porque senón isto así non funciona. Téndese que dar o me gusta, porfa, que non costa nada. E a min axúdame moito, claro. Boas tardes, podesme aclarar unha cousa. Cando se sementan os tomates e pimentos, na menguante ou na crecente? Ningunha semente. Pa min, xa sabes que isto da luna é unha cuestión que pode ir moito a debate e vai haber sempre xente que estea a favor e xente que diga que somos lunáticos e que non ten nada que ver. Entón, sempre que plantes unha semente que sea chiquitina, é que non sei como expresalo, por exemplo, unha pataca non tes que mirar moito a luna, a pataca vai a salir ben e non vai a estalotarse tanto. Pero, por exemplo, unha semente que tarde pouco en salir o germen da terra, como son pimentos, tomates, berenjenas, calabazas, calabacíns, pepinos e todo isto, a luna vai a influir, porque se hai moita luna, a luz da luna vai a facer que a planta siga crecendo de alto, pero nós non queremos eso, non podemos buscar, porque unha semente queremos que antes de crecer non temos presa ninguna. Cando sementas unha planta, o máis importante é que teña mellores raíces que crecemento aéreo. Entonces, cando hai luna chea, ou está a luna crecendo e despois vai para a luna chea, a parte da influencia da luna nas aguas, no tirar para arriba da salvia, que neste caso aínda non a teñen arriba, inflúyelle en que a planta, como é de día, sempre aproveita, non é de día, pero como hai luz, aproveita para seguir crecendo. E crece tanto ou máis a parte aérea que a raíz. E nós non queremos eso, porque non estás conseguindo unhas plantas fuertes. E que pasa? Que tan pronto como faz outras plantas, e plantas unha lechuga, un tomate, un pimento ou así, que a luna crecendo, despois cando faz o trasplante, é posible que a planta que se vai a agrelo, que quede sin planta. E no caso dos tomates e dos pimentos, o que vai a conseguir é unhas plantas moi débiles, porque van a crecer moito a parte aérea. E temos que buscar o equilibrio e que non teñan presa ningunha en crecer.
A ver, xentiña, non vos fajades de rojar dediño para arriba, por favor, dadelle ao like. 400 personas aquí, Dios mío. Yo soy de Ecuador. Hola, ¿qué tal? Yo soy de España. Yo ya le di la manita, like, genial, gracias. Na miña cociña hai 2 personas vendo o directo e xa lle dimos ao dedo. Ves? Nieves sí que sabe, Nieves sáleme a conta, porque na mesma casa pois hai 2 personas mirando o directo e danlle ao like nos 2 aparellos. Entón isto está genial, porque xa me cunde. Nieves, quedas de vicepresidenta xa. Hola, no quiero. Inteligencia, hola. ¿Cuándo se planta el pepino melón? Aunque todavía no lo conseguí, ya pregunté en varios sitios y nada. Si hay alguien de Asturias que me lo pueda decir dónde la venden, se lo agradecería muchísimo. Mira, Alicia, para sementalo recoméndoche que non o fajas de semilla. Estamos falando ahora mismo do pepino dulce, pepino melón ou pera melón. De semilla non cho aconsejo porque é moi chiquitina, é unha semente moi pequeniña e non vai a ir ben. É mellor que busques a planta. Recoméndoche que vayas ao sitio de confianza, o sea, seguro que tes un sitio no que cerca da casa, no que vendan, por exemplo, piensos, plantas, sementes, pois sitios agrónomos, non? Donde venden así cousas para a horta, e que lle pidas, porque seguro que non terá problema ningún en facerse con ela pedíndolle a un viveiro, non? Pídella que seguro que sí que a vas a conseguir. E cando se planta? Se a tuveras ahora mismo, xa podías ahora mismo plantar, pero se a tuveras que sementar, tamén estaría ahora ben, pero bueno, recomendoche que as sementes que non as... Porque eu comprinas moitas veces a través de Amazon, ou de Amazon, como se diga, non me foron arriba, e gastín cartos, porque non é só as sementes, senón eses gastos de envío que che cobran, é unha tirada de cartos e non vale a pena. É mellor que busques a planta. Eu son de España. Moi ben. Hola desde Argentina, hola Nusquiña, hola Victoria, que tal? Hola Pablo Burgos, desde Argentina, un saludo. Hola Nusca, ya tenía ganas de verte con tanto carnaval, espero que lo pasaras moi bien. A verdad que o pasei genial. Bueno, a ver, a min xa son unha persona que me gusta xa o parrandeo, a festa e sobre todo disfrazarme, pois gústame. Si me dan público cautivo e un micrófono, aí xa, entón xa pasei moi ben, a verdad que o pasei moi ben. Espero que ti tamén o pasaras moi ben. Temos aquí unha lesma, vamos lá a quitar. Vai, non son capaz de quitala. A ver. Non me vai isto, non sei por qué. Bueno, a ver. Boas tardes, Nusca, dinos Jesús. Estou en busca e captura. A ver, agora sí. Ocultar. Empeza a haber lesmas, pero xa... Vos avisademe de lesmas, non lle entretes ao trapo, porque non quero eu darlle ni un minuto de gloria. Francisco pa su casa, xa. E esta tamén, pa su casa tamén. Ala. Dixíanos Jesús, boas tardes, Nusca, estou en busca e captura. Dios, en busca e captura, cuidado, da minhoca californiana. Se poño unha morea de cousas a descompoñer nunha leira, esas miñocas que se ven xuntas nunha esterqueira son as miñocas esas. Mira, Jesús, a ver, sin ver unha foto, tampouco me podo aventurar a dicirche, sí, son esas. Porque sería moi, non sei, unha desfachatez pola miña parte asegurar algo que non estou vendo. Pero casi che aseguraría que sí, porque as miñocas da nosa terra, as que son autóctonas daqui, as que son grandes,
non viven en comuna, non saben vivir todas xuntas. Podes encontrar 2 ou 3 ou 4 todas xuntas, pero se viven, se as encontras no Monte de Esterco e hai moitas xuntas, podes estar seguro casi de que son californianas. Así que, collas, se podes mandame unha foto delas, aquí non podes mandar fotos, afortunadamente, porque senón xa me estaba vendo eu fotos, xa sabedes, así que mándamas a través de Instagram ou así, e asegurocho, xa cho digo. E dinos, Lourdes, que opinas do hotel de insectos na horta? Opino que debería de haber un en cada esquina, porque se queremos ter unha horta regenerativa, unha horta ecológica, o que podemos, o máximo que podemos aspirar é que os insectos estean a gusto na nosa horta, que se sintan ben, que se sintan acollidos, que teñan comida, que teñan resguardo, que non teñan problema de que ninguén lle vai a dar con insecticidas, nin con pesticidas, nin... E a mellor maneira de facerlle a vida agradable é, bueno, unha, non usar pesticidas nin insecticidas. E dúas, plantar un montón de flores de todos os colores e de todas as formas, as que máis vos gusten, e plantas olorosas. En terceiro lugar, é ofrecerlle un sitio no que pasar a noite, o sea, un abeiro. Un hotel de insectos é o mellor que lle podemos ofrecer, porque realmente os insectos non van a quedar a vivir ao mellor na nosa horta, pero sí que o poden tomar como lugar de referencia e vir todos os días a alimentarse. E de paso que se veñen a alimentar todos os días, pois tamén quedarán a polinizar. Como está a nosa hijada Lucía? Pois é que non sei como está. Lucía, maniféstate, que temos aquí a túa madriña que está preguntando por ti. Los sacas a todos? Si los veo, sí. E se non, me avisan, que teño unha xente moi linda que me avisa, entonces sí que as quito. Que diferencia hai da miñoca de aquí á californiana? Fan a mesma función? Sí e non. Mira, a miñoca de aquí é unha miñoca que é solitaria. É moi raro encontrala en parexa, siquera. Podes encontrar ao mellor 2, 3, 4, pero é moi solitaria. Non lle gusta vivir en cautiverio, co cal para unha vermicomposteira non vale. Non lle gusta vivir en compañía, co cal para unha vermicomposteira eu penso que ou escapa ou morrería porque non é capaz de convivir con outras miñocas tan xuntas, ao contrario da californiana, que si o fai, encantada de la vida, o sea, debaixo de unha masán media podrida podes encontrar máis de 300 miñocas vivindo todas xuntas, eso encántalles. E a terceira cousa pola que non pode estar nunha vermicomposteira é porque as miñocas daqui, as autóctonas, o que fan é vivir moi soterradas, viven ou debaixo de unha pedra que pese, ou se non viven bastante enterradas, ao mellor a 15 ou 20 centímetros de profundidade, ou a máis, que é como mellor lles gusta vivir. E a californiana non. A californiana sempre a vas a ter na parte de arriba da vermicomposteira. Necesita máis oxigenación. Entón, son moitas cousas que non permiten que a nosa autóctona daqui poda vivir nunha vermicomposteira. E as outras sí. Por eso se escolle a californiana. Fixen a vermicomposteira, pero agora faltan as inquilinas. E de onde eres, Jesús? O sea, si sabes por aí... hai outra lesma? A ver, vamos allá. Fun á feira en Padrón, tiña a esperanza de atoparche, pero... as suculentas viñeron para casa. Moi ben, Celi, joder, que gana de verche, pero bueno, en canto estea mellor tempo, porque agora a verdade está moi mal tempo, está un pouco feo o tempo. A ver, vamos a mandar a José Barajas para a casa, que dis que é aburrido isto. Ai, Dios mío.
así mandámoslo para casa para que se divirta. Hola, preparé purín de ortiga con las mismas, un cubo salió verde y el otro marrón. ¿Está estropeado? Sí. Isabel, no te puede salir un purín nunca de ninguna planta marrón. Eso é porque estuveron moito a derriba. A ver, cando facemos un purín, sesa do que da erva que sesa, sempre son en verde, fermenta. Ten que facer unha fermentación. Ao empezar a facer a fermentación, hai burbujas. Sempre, calquera produto que fajamos fermentar vai a ter burbujas. E a burbuja, CO2, vai a escapar hacia a parte de arriba. E ao criar moitas burbujas, o que se está descompoñendo, a erva que se está descompoñendo, tende a xuntarse toda e a subir para arriba por acción das burbujas, non? Entón, a derriba van a quedar as servas, neste caso que fixastes de ortigas, non? De estrujas. O motivo de remexer un pouco o purín cada día e darlle unhas voltas é para que todo eso que está na parte de arriba non se oxide, non se poña marrón, porque en contacto co aire vai a oxigenarse e vai a poñerse marrón, oxídase. E por iso a agua se che puxo marrón. Iso pode ser unha. A segunda cousa pode ser porque usastes unha agua con cloro. Se usas unha agua que ten cloro, ou do pozo, resulta que ten demasiados minerales, por exemplo, demasiado cal, que tamén pode ser. Por iso, sempre é para os purins, o millor, o máis aconsellable é a agua de chuvia, porque xa ten unha mineralización moi débil, e sería a millor. Pero se usastes agua con cloro, un fermento prodúcese, o sea, un purín faise porque fermenta a agua co que metamos en dentro. É a través dos azúcares e da acción das bacterias e levaduras. E se esa agua ten cloro, o cloro mata bacterias e levaduras. Entón, foi como unha frenada da fermentación e quedamos sin o fermento. Entón, o que fixeron as plantas, en vez de fermentar e facer un purín verde, pudriron e fixeronche un purín marrón. O sea, de todas, o purín marrón, se queres, podelo botar na composteira, porque sempre pode ser un activador da composteira, sempre cando non vayas a usar o compost que hai nesa composteira polo menos en 2 ou 3 meses, para darlle tempo a esas bacterias ou levaduras a transformarse. A ver, que máis? Donde pode comprar? Donde podes comprar o que, Fátima? Non me fagades... Fátima, non me podes poñer, non sei cal foi a primeira parte, non me mandes un mensaje cortado en 2 ou 3 mensajes, porque aquí hai un montón de xente escribindo ao mesmo tempo e ás veces os mensajes corren moito, é imposible que me dea tempo a ler, e ti ao mellor posme parte do mensaje, envíalo, e posme a outra parte do mensaje, e ao mellor no medio dos teus 2 mensajes, aínda que penses que os mandas seguidos, entran ao mellor 15 ou 20 mensajes no medio e xa non sei que me estás preguntando, como é neste caso, Fátima. E onde podo comprar? O que? Pois non sei, volvemos a preguntar. Hola, saludos desde Colombia. Hola, Vera, moi boa tarde. Hola, vivo en As Somozas, que pertenece a Coruña. Samuel, pois moi benvido, Samuel. Hola, que tal? Hola, que tal? Non sei que quere dicir, tal, ou tamén... Bueno, a ver, si desta vai. Veña, vamos con Monse Otero, que debeu de facer a pregunta 3 ou 4 veces. Pero faz moi ben, Monse, en poñer, por exemplo, dibujiños, porque me chama como máis a atención o mensaje, non? A ver, vamos alá con o mensaje de Monse. A ver, si desta vai, Nusca, estou facendo a composteira, xa ten todo mezclado, pero botei césped e resulta que está terminando. Que teño que facer? Que está terminando o que? Que xa se descompuso, queres dicir? O sea, nunha composteira, aínda que vos pareza que xa a tendes chea, nunca está chea. Un compost sempre vai a estar en proceso de descomposición hasta que a materia sea
moléculas de carbono. O sea, hasta que non teña casi existencia, porque sempre se está descompoñendo. Nusca germinando. Ai, Dios. Ou eu estou tal ou non sei que me queredes dicir. Mira, cando unha composteira a tendes chea sempre vai a estar descompoñéndose, sempre vai a ir mermando, aínda que estea a tope, vai a ir baixando. E ti tes que estar continuamente aportando materia. Podes estar botando materia un ano enteiro que sempre se vai a estar descompoñendo. Que pasa? Que a que está descomposta está na parte máis baixa. Para iso son boas as composteiras esas que ten moita xente, que son como de plástico e que se abre unha porta de abaixo para poder vaciala. Pero eu, por exemplo, vacíoas unha vez ao ano, porque as miñas son moi grandes e eu non é de plástico, as miñas pois non son de plástico. Entón, eu teño que sacar o compost da parte de arriba, pero estou durante un ano aportando materia continua. Geli pregúntame, que lle podo botar? O que? O sea, Geli, de verdad que non che podo axudar porque... pregunto, onde comprar a californiana? Fátima, se non tes que enchadea, que é unha pena, porque se encontras unha persona que teña xa vermicomposteira, vai xa poder dar sin problema, porque un puñadiño de miñocas así, un puñadiño de nada, xa che chegaría, porque son moi produtivas. Reprodúcense super ben. E se non tes que enchedea, se non sabes de ninguén, pois o que podes facer é compralas. Normalmente, cando venden sebo vivo, son miñocas californianas. Pero, bueno, vai xo poñer, por exemplo, no paquete, na parte de atrás ou así. Nusca, podesnos recordar cando pôr na terra cascas de ovos, borras de café e tonas de plátano. Mira, as cascas de ovos podeslas aportar, eu que sei, casi en calquera momento, pero o ideal sería empezar a botarllas uns meses antes, como para preparar a terra para a primavera, non? Pero vai a depender sempre, eso de cando, pois, vai a depender de cando ti plantes. Eu, por exemplo, a miña horta teño activa todo o ano. Entón, eu teño que estar fertilizando a miña terra todo o ano, evidentemente. Pero se ti só usas a túa terra e a túa horta... Estaba terminando, non terminando, pero... Non entendas. Ti podes, o sea, se só plantas na primavera tomates, pimentos, berenjenas, lechugas e así, e durante todo o inverno non lle botas nada, non fai falta que fertilices esa terra, simplemente deixa a ser, deixa que críe as ervas que queira no inverno e despois, o sea, antes da primavera, pois arrancas as ervas que teña e cando empezas a fertilizar. Pero, por exemplo, o café vai aportar como máis nitrógeno e para algunhas plantas que queres que florezan, como son, por exemplo, os tomates unha vez que están grandes, os pimentos unha vez que están grandes, ou cando, por exemplo, queres que un geranio, ti fixestes esquejes de geranio, bueno, pois o que necesitan en principio pois é calcio, potasio, pero o fósforo necesitan máis cando as plantas queren empezar a botar flor. E aí é cando deberías de botar a tona de plátano. Pero se estás preparando, estou falando dunha maceta, pero se estás preparando unha terra para os cultivos que van a vir agora, na primavera, deberías de empezar a facer o abonado, o fertilizado, un mes antes ou dous. Sí. Que lle podo botar a unha hedra moi grande que me naceu na casa de miña nai. O que podes facer é cortala e arrincarlle as raíces cunha boa lajoña e arrancala todo canto podas, porque se non terías que usar un herbicida, un glifosfato, entón sería mellor que intentes arrancala. Se non está metida entre un muro ou moi tal, podela arrancar, tes que ser constante, ao mellor cada 15 días ir a arrancar ao mellor os brotes novos, pero pódese facer.
Nieves dinos, quero trasplantar o meu peramelón para un bidón que leva 3 capazos de terra. Valdríame? Por suposto que sí, Nieves. A ver, é un arbusto que crece bastante e as súas raíces expándense moito, como un tomate grande, imagínate, o sea, fai como unha alfombra de raíces. É unha planta que estou segura que na maceta non vai a dar tanto como se estuvera plantada na terra, porque como dá tanta fruta e dá frutas moi grandes, necesita moita fertilización, moito alimento, e claro, ten o millor en unha terra que está o sea, na terra, que en macetas. Pero, bueno, si a maceta na que o plantas entran 3 capachos de terra, o sea, é un bidón grande, así que eu penso que sí, que vai a estar moi ben. Pero non te olvides nunca de fertilizalo con continuidade. E máis, home, se o trasplantes agora, non, dalle tempo a que se recupere. Pero en un mes ou así, cando empece a botar brotes novos, basta dar conta de que se enche de follas novas, fermosas, verde clariño, aí intenta fertilizar polo menos unha vez ao mes. Cada cuánto se hace un trasplante de maceta? Esa pregunta é imposible de contestar sin máis datos, porque depende do que queiras plantar e depende do que queiras conseguir. Si ti queres, por exemplo, facer un bonsai, colles unha planta que teña un bo crecemento e plántalo nunha maceta así de pequeniña, así de chiquitina. E vas a conseguir, porque lle castigas as raíces, vas a conseguir facer un bonsai. Cada canto hai que trasplantalo. Nunca, nunca, e fertilizalo, canto menos millor. O sea que, Nico, esa pregunta ou especificas máis que é o que queres trasplantar, ou se non é unha pregunta que se eu xa respondera non sería leal conmigo mesma. Estaría, non sei, contestándoche para que me deras un like ou algo así. E non é o caso. Non é o caso nin deste canal, nin é o meu caso. Recórdovos que o de darlle a like, porque son de 260 personas e 170 me gustas, así que, por favor, dadelle o like, que non vos costa nada, que é totalmente gratuito. E a min vai me axudar moito tanto co directo como co meu canal. Así que, porfa, dadelle o like. Andreu, Instagram. En Instagram encontrarásme como Nuska, con K de kilo, Nuska Chousa, con S. Nuska Chousa. Boas tardes, Nuska. Cando se inxerta o aguacate? Gracias. David, supoño que te refieres ao mes no que se pode inxertar. Non sei de onde eres, porque tamén vai a depender. Mira, se te estás referindo a cando se inserta un aguacate en outro aguacate, depende do que queiras conseguir. Ti tes un pé de aguacate que xa ten uns anos? Esa é a túa pregunta, cantos anos hai que esperar para poder cortar o aguacate que é o pau base para depois facerlle os insertos? Pois non hai que esperar moito. Ao mellor no mesmo ano xa poderías trasplantalo. Si xa o pau xa o tes listo e o que queres é facer un inserto para non ter que esperar tantos anos a que o aguacate che dea fruto e vas a plantar unha variedade pois que sea máis, que dea agora máis ou así, o jas ou así, claro, hai que esperar a ter as yemas, porque tes que ter yemas de outro aguacate, a que as yemas estean moi productivas, e iso ocurre agora, o sea, agora mismo, bueno, é que depende da variedade. Xa podía estar insertado, pero ainda estás a tempo, porque o que se inserta son as varillas máis novas, digamos, do aguacate que queres trasplantar. Pero o pé do aguacate ten que ser xa un pau feito, formado. Non podes facer un trasplante de un aguacate en unha planta nai que sea deste grosor, porque non ten forza aínda.
se lle faz un inserto apical, quero dicir, ti tes un árbol frondoso que ten 7 ou 8 ramas, non podes facerlle un corte apical para facer o inserto aquí, porque tes que deixar para a parte de arriba algo que siga facendo a fotosíntesis, e hasta que pasen polo menos 6 ou 7 meses non lle podes cortar a parte de arriba, é que depende do inserto que queiras facer. É unha pregunta demasiado genérica tamén. Tesme que dicir como tes o pau nai, donde eres para saber como están os insertos, agora como están as pujas novas, para insertar, e así, se me das máis datos, ao mellor podo te axudar un pouco máis, pero así é moi genérica a pregunta que me fixeches. Así que, David, vuelva a intentarlo. Voy tarde para las habas. Me salieron ya, pero no sé si es algo tarde, las planté hace unos días. Para las habas, vas temprano. O sea, las mías aún están sin plantar, siquiera. As miñas ainda están sin germinar, porque as fabas salen enseguida, o sea, salen en menos de unha semana, xa che sale a faba, xa che sale o germen. E a parte de arriba que empeza a crecer, bueno, se é das de medrar, das que se chaman as fabas altas, en 2 ou 3 semanas xa podes ter produtiva. Que pasa? Que se a trasplantas agora, co frío que fai, co vento que fai, ca chuvia que esperamos aínda, en marzo aínda pode facer granizadas, o sea, é moi temprano, eu penso que é moi temprano. As fabas danse ben co calor. Eu xa sei que germinan ben, pero despois faise moi temprano para sacalas para a horta. Aínda que, bueno, a non ser que teñas invernadero, pero aínda que o sitio no que as vayas a poñer sea un sitio abrigoso e que non lle vai a dar o frío nin moito vento, as temperaturas non son adecuadas aínda para certos cultivos, para sacalos para a horta. Co cal, tanto cucubitáceas como fabas, o sea, cucubitáceas, estou-me referindo a melón, sandía, pepino, calabacín e todo tipo de calabazas, eu penso que para iso é moi temprano, a non ser que me digas que eres de Mallorca, de Tenerife ou de un sitio moi cálido. Entón, boas tardes, que tal, Nusca? Dá justo verche nun lugar. Mira, onte fixeron unha entrevista. Nusca, podías ayudarme? Tengo bambú en agua e pónseme amarillo. Mira, o primeiro que tens que facer é sacalo da luz do sol, non lle pode dar a luz do sol. En segundo lugar, botarlle algún fertilizante na agua, un pouco de fertilizante e, sobre todo, sacalo da luz do sol, porque non ten por que poñerse amarillo, que é unha planta que se dá moi ben na agua, pero non necesita tampouco luz directa. Así que saco do sol. Jesús Mari dinos aupa Nusca, gracias por tu directo. Gracias, Jesús. Boas tardes, Juanpa, que tal aí? Moi ben, María Souto. Estaba lle contestando a Teresa López Pérez. Espera, deixame ocultar este. Carmen Bustelo, cando vesas un tipo destes, nós aquí chamámoslle lesma ou caracol ou babosa simplemente, non calquera tipo destes bichos babosos, en vez de darlle chanza e darlle un minuto de gloria, que é o que está buscando, pois o que tendes que facer é mandarme un dibujo de un caracol ou de un gusano. E así xa me dou conta e se eu o quito do canal. E así seguimos ao noso listo. Así que nin medio vaso de agua a esta xente. Estaba contestando que a Teresa que onte fixeron unha entrevista para unha radio, para unha... Depois eu vou de poñer aquí. E dixíame o que me entrevistou. Que non foi nunca ao lugar, non foi nunca a ningún lugar. E justo me fixo me rir. Yo, lo primero, le di, vale, 200 me gusta, bueno, está ben. Boas tardes, Nusca, dá justo verte no lugar.
Ai, quedaronme trabados os mensajes ou que... Este tamén fora. Buenas tardes, Nusca, hola, que tal? Hola, teño un olivo, pero non conserva as aceitunas. Está en un tiesto grande e un bico desde Vigo. Luía, o olivo é un árbol, necesita terreno, o sea, necesita expandir as súas raíces moito. Se está en unha maceta, por moi grande que sea, non vai a ter o crecemento madurativo que necesitaría ter como árbol. Sería o mismo que ter un masanceiro ou así en unha maceta. Se non pode expandir as súas raíces, vas a ter un masanceiro pequeno, pode ser que logres que teña algunha pequena masán, pero nunca vas a ter kilos de masáns así de grandes porque é imposible. O olivo, é verdad que nunha maceta sí que pode chegar a dar, pero unha dúcia de aceitunas, porque ao non poder expandirse, o crecemento madurativo é moi lento. Bueno, non sei a que lle din aquí, e quedaron os chats bloqueados, por que? Xa dixo eu. Estaban aquí bloqueados. Hola, ¿cómo estás? Soy de Colombia. Hola, Andrés. ¿Qué tal? Yo soy de Argentina. Bueno, Fernando, moi boa tarde. Xa hai outra lesma, non? Por aí. Aí vai. Hai máis gente que deditos, A ver, vamos a ver. Tendrás consejos... Estaban bloqueados os chats e agora vexo aquí 50.000. Non sei por que os tiña bloqueados. ¿Tendrás consejos para el cultivo del chayote? Por supuesto, Anita. ¿De dónde eres? Anita, te aconsejo que cando me mandes unha consulta me digas de onde eres, porque así podo afinar un pouco máis dándoche consellos. Vou estornudar. Teño un pouco de resfriado. Bueno, pois eso, vamos co chayote. O chayote telo que germinar antes de plantar. Como germina? Pois deixando que siga o seu proceso madurativo, fermentativo, que é o que fai unha respiración, sigue como madurando, e consúmese, arrúchase así solo e vai a botar un germen. De todos os xeitos, teño varios vídeos no meu canal, en este canal de YouTube, donde enseño como coidalo, como plantalo, como conservalo, e todos os consellos que podo dar, e como se come. Teño varias recetas tamén de como consumilo, e o que che podo dicir agora é que podes empezar a plantalo, é unha curcubitácea, co cal necesita un pouquiño de calor, ten coidado onde o plantes que non haxa encharcamento, que non sexa un sitio, porque a raíz necesita transpiración. Entón, se queda dun ano para outro, e o que podes facer é poñelo en un sitio onde vai a estar cómodo durante o inverno. E sobre todo, o consello que mellor che podo dar é que o plantes en un sitio onde poda agarrarse, porque é unha curcubitácea, crece moito. Entón, mellor ao lado de unha alambrada onde se poda agarrar, é que sea unha alambrada fuerte, porque cada 30 centímetros, máis ou menos, vai a botar unha fruta. E se está ben abonado e ben fertilizado o chan e non lle falta nunca humedad, vas a ter frutos de máis de medio quilo. Imagínate o peso que pode chegar a coller esa planta. Entón, a alambrada que sea fuerte, que sea resistente, que che vai a aguantar de moito peso. Ola, regaláronme cola de cabalo en planta.
como teño que plantalo? Mira, Margarita, gustaríame saber que parte che regalaron, porque a cola de cabalo é unha planta que lle recomendo a todo o mundo e que todo o mundo debería de ter se queremos ter unha horta orgánica regenerativa, porque nos vai a axudar moitísimo na horta, tanto con plagas como con enfermedades que teñan plantas. O sea, é como se fora a medicina da horta, de moitas plantas, para nós tamén, o sea, a cola de cabalo para nós é como moi drenante e diurética, vai a axudar moitísimo pois en procesos de inflamación, de pernas cansadas, de... Eso, é diurética. Como plantala? Busca un sitio que teña sombra, húmeda, constante, e que sea un terreno un pouquiño ácido. O sea, todo o contrario a un tomate ou a un pimento que buscan sol, este necesita que o chan sea limoso, moi mollado, húmedo e a poder ser ácido, un pouco ácido, así que podes añadir, por exemplo, un pouco de cáscara de pino, por exemplo, ou follas de pino. Hai outra lesma, madre mía, que de lesmas entraron hoxe. Creo que xa aburrín. Vamos a quitar este tamén, madre mía, que de caracoles. Ola, Nusca, xa o plantei o chayote, teño na terra. Hola, Jorge Sánchez, suscrito, nuevo suscriptor al canal. Bienvenido, Jorge. Hoxe colledesme con algo de gripe. Boas tardes desde Cantabria, cheguei tardísimo. Que baixo? Bueno, sí, un pouco tarde, sí. Ai, pois sí que hai lesmas, dios mío. Gracias, Marga, polo da lesma, perfecto. Hola, vivo en Somozas, que pertenece a Coruña. Pois moi benvido, Samuel. Tengo 2 melocotoneros que salieron solos en el terreno por los huecos que quedan en el compost. Ya están de 1,5 metros, pero non están injertados. Saldrán bien... Sí, que salen. Non ten por que non. Non é o mismo, por exemplo, que... Vou agora, Mon. Non sei que se che falín antes, entón vou agora. Tengo los... Déixame aguantar isto de aquí. Cando unha planta, o sea, cando un frutal nace de cuña, non ten por que non dar fruta, o que pasa é que temos que ter paciencia. Vai a tardar máis en dar fruta que se está inxertado. Vos pensade, un melocotonero nacido de cuña, está dun 1,5 metros. A min que estea dun 1,5 metros non me parece que sea unha boa idea. O sea, non sei o tempo que che ten no compost, gustaríame ver o aspecto que ten o árbol, porque se é dun 1,5 metros e só ten unha vara, eu cortaríalle a cabeza, decapitarío, para fomentar o crecemento de ramas secundarias, para facer un árbol baixo. Porque se deixas que un árbol de 1,5 metros con unha sola vara, sin ter ramas, sin permitir ramificacións, deixas que vai para arriba, cando iso empece a botar fruta, ao mellor mídeche 5 ou 6 metros. Non ten sentido. Entón, 1,5 metros, se é de un ano solo, pareceme moi largo. Decapitarío. Trasplanta o xa no sitio onde vayas a poñer. Podeche servir, o sea, sin presa, deixar que bote a fruta, que ao mellor pode tardar 5 ou 6 anos en empezar a dar. Non podes ter prisa. Ou despois valeche de porta inxerto, o sea, valeche como guía, nai, para facerlle un inserto de outro melocotonero que xa teña, que xa dea fruta. Entón, darache fruta no segundo ou no terceiro ano xa, é como máis rápido. Cando inxertamos un frutal, a ver, pode ser por varios motivos, pero o de insertar un frutal cando son pequenos é para que nos dé a fruta antes, porque os frutales evidentemente dan fruta partindo de cuñas, partindo das sementes, porque a naturaleza deles é así, pero nós, pola nosa comodidade, porque non queremos esperar nin 7 nin 8 anos, ou no caso do aguacate, que podes chegar a esperar
12 anos hasta que o aguacate che empece a dar cando o plantas de cuña, o árbol non ten prisa, pero nós témola, entonces insertamos os árboles para que nos dean frutas xa no segundo ano ou no terceiro. Metémoslle pujas de un árbol que xa ten os anos que sean, o de insertar os árboles é por ese motivo. Entón, que che nasceu no cospos, saldrán melocotóns? Sí, seguro ao 100%. Vanche a tardar en dar melocotóns ao mellor 7 anos ou 8? Tamén. Pero, bueno, que che vai dar melocotóns, sí, porque a naturaleza estuvo sempre creándose sin a nosa intervención de inxertos. Entonces, eso quere dicir que sí, sin inserto, un frutal vai a dar fruta, pero cando a el lle dea a gana, cando teña a madurez suficiente, hai árboles frutales que lle leva a madurar de 10 anos para arriba, sin problema. Yo soy de Lleida y creo que el chayote y el pepino melón no se darían porque hace mucho calor y se seca. Pues yo te digo que estás equivocada, Manuela, porque te digo que tanto chayote como pepino melón, cando se dan é no verán, con calor. Home, non me digas de 50 grados para arriba, porque seguro que se queimaría a planta, pero o pepino melón é da familia das solanáceas, sendo da familia das solanáceas, como o seu propio nombre indica, é un tipo de planta que necesita sol para crear, para ter frutos, así que sí que se daría en Lleida, seguro. No meu canal teño un montón de vídeos explicando pois tanto un fruto como outro, así que podes ir a miralos. Porque hace mucho calor e se seca. Evidentemente terás que regar moito máis do que temos que regar no norte de España, pero eso non significa que as plantas non se vayan a dar ben. Ola, guapa, dime, mon, estás boa, xa che falei antes, pero corres moito. Xa merquei o peramelón no enlace teu, a ver se chego a tempo, que aínda non fixen nada. Se o comprastes de semente, semento xa. Mon, e como te podes dar conta, as sementes son tan pequeniñas, tan diminutas, tan enanas, que non hai que enterralas para nada. Cando queirades plantar unha semente e non sepades ben a que profundidade plantala, non fai falta que vos liedes moito, que vos descarguedes unha aplicación que vos explique como sementar a semente. Xa vos lo dixo eu. Calquera semente que queirades plantar, tendela que enterrar entre un 3 e un 5 do seu tamaño. O sea, que se unha semente mide 1 centímetro, tendela que enterrar entre 3 e 5 centímetros. Se a semente é tan diminuta como é a do pepino dulce, que é tan diminuta, vedes este puntiño daqui? Así de diminuta é. Bueno, se esta hai que enterrar, isto é para todas as sementes do mundo, Vos imaginadevos que esta é unha maceta e esta é a miña semente. É tan pequena que se a enterro 3 veces o seu tamaño, quedaría aquí. Así. O sea, que non hai que enterrala nada. Simplemente con mover a terra, regar e despois botar as sementes, xa estaría. Ni máis ni menos. E planta xa, porque me parece que vas un pouco tarde se é de semilla, porque date conta que en 2 meses xa temos o verán encima e despois acabase no verán nun santiamén. Salen todos co tempo que está. Tras nun, o garda do tempo di que salen as lesmas e os caracoles, o sea, os tipos babosos, salen porque salen ca chuvia. Entón, claro, como está a chover, as lesmas, pois, salen. Non vos preocupedes que... Vos avisádeme, pero mellor con dibujiños, tan pronto como as avisades, mandádeme un bichoco deses, e se eu só elimino do canal, o sea, xa está, vale? Tiene varias ramas. O que? Ten varias ramas. Estefa blanca, estefa banca. Es ya de 2 años. O que? O que é de 2 anos? Ai, Dios mío.
alégrome moito a unha babosa, dime Marta Puga. Marta está super atenta, Vos non estades, pero Marta está moi atenta. Ola, Nusca, encántame as túas charlas. E agora vou a facer os meus bancales. Porque me encanta todo o que podemos poñer na horta. Eres maravillosa. Gracias. E xa plantei moitos frutales. O sea, que vas a tope, María. Non che chegan os días, Dios mío, non che dan as horas do día para estar na horta e plantar frutales. Que guai, que me encantan estes proxectos así, tan a gran escala, frutales, veña fruta, veña... Non te olvides das plantas olorosas, que son moi importantes, e das flores, Es un buen momento para podar perales e manzanos. E Alicia, de onde eres? Porque eu, para iso saímos un pouco tarde, porque xa están pujando e agora mismo, ca luna crecendo, ademais, a mellor sangrache moito, non che secan ben. Deixos estar, po ano. Agora o que se poden podar, por exemplo, son os frutales de cuña, os pexegueiros, os melocotóns, as pavías, estas cousas que teñen só unha pepita. Agora sí, porque ademais veslle ben as pujas e pódense cortar. Que tal se che dan os cítricos na túa horta? Dánseme genial! Eu teño naranxas, limóns, mandarinas, concuá, lima e limón. Aquí en Galicia sempre se deron ben os cítricos. Saludos, espero que pasades unha boa noite. Xa marchas logo, Juanes. Hola, que tal? Es buen momento cando... Non entendo. Cando se podan as cereixas? Vamos tarde, se quedan con... Bueno, eu a mitad dos mensajes eu non se entendo. A pasear. Nusca, es de 2 años el melocotonero, de 1,5 metros. De 2 anos? Vale. Es lo que te pregunto. Noli, pois, si é de 2 anos e mide 1,5 metros e ten varias ramas, córtalle a cabeza. Eu cortaríalla. O sea, a cabeza principal. Para fomentar que engorden as ramas principales, porque se deixas medralo moito, xa mide 1,5 metros, xa me parece ao mellor moi alto, se non ten ramas principales, pero sempre cunha foto ao mellor estaría máis genial. Aí estamos. Bueno, hola, teño un limoeiro e me gustaría ter máis. O limoeiro que teño planteino fai máis de 14 anos. Existe algunha forma de reproducir o árbol sin esperar? Mira, si compras un limoeiro, se queres comprar outro limoeiro porque queres plantar outro, os limoeiros xa veñen insertados. Ninguén che vai a vender un limoeiro de cuña. Os que compras están todos insertados, o sea, non tens que esperar tanto porque en 2 anos xa che está dando, ou depende do tamaño que teña ou do tempo que teña. Se é do primeiro ano non, pero se é do segundo ano, o ano seguinte a ti xa che dá. Se existe algunha forma de reproducir o árbol, o teu propio árbol, sí que existen formas, o sea, podes probar a espichar pujas, o que pasa que agora pareceme moi tarde, porque iso faise mellor no inverno, con moito frío, á sombra. Espichar pujas que algunha pode che gomar. Pero o que é máis de fiar, por exemplo, sería facer un acodo aéreo. Un acodo aéreo que sería en unha rama que non sea moi delgadiña, en unha rama que sea xa leñosa, colles a rama, faríaslle como un corte todo alrededor e quitaríaslle a tona, toda a tona, sin facerlle daño á madeira, deste lado. E despois hai que cubrir isto de terra. Eu recomendo che mellor coller, por exemplo, palla seca, e poñer a palla en un caldeiro ou así, e botar terra con agua. Pouca agua, a suficiente para facer como unha especie de masa que podas manejar, e molla ben esa palla. E despois cubres todo isto, ben alrededor,
ca palla mollada en terra. Iso ten que estar sempre húmedo. E iso cúbrelo con un plástico ou cunha bolsa, péchalo ben, e en un mes ou así conseguirás que empece a botar raíces. Logo, cando ves esas raíces polo plástico, cortarías o acodo por aquí, bueno, por onde che veña o árbol aquí, e plantas o que son as raíces. Esa sería a maneira de... hai outra lesma? Esa sería a lesma. A este fuera. Juan y marcha eu ainda chego agora. Bueno, pois Javier, e logo, pois hai que facer os relevos, ti dalle ao me gusta, que é o máis importante é que entres e que lle deas ao me gusta. ¿Qué es mejor para los ajos? ¿Azufre o cobre? No quiero que me cojan roya y ahora está lloviendo mucho. También puedo echar cenizas que tengo. Cenizas es perfecto. Nin o cobre, nin o azufre che vai a evitar que collan roya. O sea, a mellor maneira de evitar a roya é que o terreno sexa perfecto, que estea ben fertilizado, que sea un terreno moi fértil, con moita materia orgánica, para que as plantas que plantes nel sexan fuertes e se podan defender mellor contra o ataque de calquera hongo, non solo de rolla. Entón, comprín un concuat, pero é moi pequeno, crece rápido. O concuat non é moi grande tampouco, non vai a ser como un limoeiro normal, nin un naranxeiro normal destes que son grandes como a casas, Así que, se o comprastes, estou segura de que xa está inxertado, e se lle vai ben para o ano, se che dá fruta, se non en 2 anos estás comendo naranxiñas. Hola, son las 8. Pois sí. Funciona se está cuberto con cinta adhesiva? O que, Juanes? Non me fagades preguntas en cachos, en diferentes mensajes, porque non sei o que me estás preguntando. E así non che podo axudar. Hola, Nusca, son Mercedes de Santiago. Dixéronme que para ter moitos limóns se vou podar na segunda luna de agosto, é verdad? É verdad e non é verdad. A boa podadura, o sea, depende do grande que sea. Todo depende. Mira, se tes un naranxeiro, un limoeiro, un cítrico calquera, que xa ten uns anos e que ten moita brosa, o tocho gordo tes que quitar mentres está, agora, cando acabas de quitarlle os cítricos, non? Agora en xaneiro, febreiro, marzo, que xa está empezando como a botar antes as flores novas. Pois nese cacho é cando se lle fai a poda aos cítricos. A de agosto, a poda de agosto, que é verdad que tamén se lle pode facer, é como che dixeron, na luna menguante ou na creciente. Na segunda luna. Non sei a que se refieren con segunda luna, pero nunca en creciente e nunca en luna chea. Sempre ou en menguante ou en luna nova. Non sei a que se referiron dixíndoche a segunda luna, porque en agosto os meses van cambiando e a segunda semana de agosto non coincide nunca a luna que a do ano pasado, nin a do anterior, nin a do anterior, nin a do anterior. As lunas van sendo diferentes cada ano que pasa, porque os días non son os mismos. E a luna sí que é estable, e os meses non o son. Hai anos que teñen un día máis, hai anos que teñen un día menos. Co cal, iso de na segunda luna de agosto, iso é aventurarse moito a dicirche algo do que non tiñan nin idea. É bo que na luna, en agosto, na menguante de agosto, da igual que sea na primeira, na segunda, en agosto, en setembro ou en julio, no verán, que lle deas unha podadura, pero xa é de limpieza. Se é, por exemplo, para quitarlle chupóns, para airealo por dentro ou para quitarlle algunhas ramas que están secas, porque están crecendo as naranxiñas e antes de que veña o otoño e que empecen a ser grandes, é bo darlle unha podadura. Pero os limóns e as naranxas xa están establecidos, que non se olvida, o sea, non por podar no verán vas a ter máis fruta. A fruta establecese ahora mismo. En marzo, en abril, os cítricos están botando xa a flor e algúns xa teñen a fruta coajada.
Non vale de nada dicir vou podar en agosto a ver se así teño máis fruta. En agosto a fruta xa está establecida. O que facemos en agosto cos cítricos é darlle como unha limpeza para que os cítricos, o sea, para que o árbol non perda energía en chupóns, en ramas secas, sabes? Para que se centre en facer madurar os frutos que xa ten cuajados desde marzo, desde febreiro, marzo, abril, dependendo de onde esteades. Bueno, este tamén o vou non mandar a paseo, e listo. Bueno, mirad unha cousa. Hola, chegounos Lucía, Dios mío, Lucía, que sepas que a túa madriña preguntou por ti. Na máis empezar o directo preguntaron que tal vai a nosa afillada, como vai corta? E dixo, pois non sei, a ver se está aquí, Lucía, manifiéstate. E vai Lucía, cheganos agora, a estas horas. Pero bueno, para que sepades todas as que se foron tamén, xa fixo moitas cousiñas novas na horta, fixen sementeiros de tomates, de pimentos, de girasoles. Moi ben, Lucía, ti tenos sempre ao tanto. Intenta chegar po directo, ainda que sea un pouquiño, e listo. Agora, antes de marchar, que xa o directo quería vos preguntar, quería que me contestarades solo a isto. Que tal vos ven cambiarmos, aquí Cristian, seguro que está de acordo, cambiarmos o directo de 8 a 9, porque xa empezan a ser os días máis largos e ás 7 da tarde faise algo cedo. Agora vou a quedar aquí un minutiño máis para mirar que é o que me contestades. O directo de 8 a 9 estaría mellor? Para facer o bancal se debería facer co suelo sementado. Non, non, culo, non, nunca. Nunca na vida prives a vida da vida. Aínda que pareza redundante, un bancal ten que estar en contacto ca Pachamama, ten que estar en contacto directo co chan, sempre, sempre. Vamos allá, veña, perfecto, de 8 a 9, de 8 a 9, perfecto, perfecto, todo o mundo me di perfecto de 8 a 9, incluso hai xente que me di que é moito millor, Cristina cheganos tarde, estamos preguntando, Cristina, se vamos millor de 8 a 9 para facer o directo de 20 a 21, perfecto, cambio de horario, bueno, pois moi ben, genial, o sea, sabes o que é as que estades sempre por aquí, as persoas que sempre estades aquí apoiándome, que vos ven incluso millor, vale, pois nada, temos novo horario para os directos, así que a partir da semana que ven, vémonos aquí, no meu canal, de 8 a 9, o sea, das 20 horas ás 21. Quería recordarvos que traballo na radio os jueves e encantaríame que mandarades as vosas preguntas sobre a horta ou así á Radio Gallega, o programa A Tarde, é moi fácil de encontrar o número, que hasta se buscades en Google número de teléfono programa A Tarde, e xa vos mandan un WhatsApp e podedes mandar as vosas preguntas, e encantaríame que me as mandarades, que chegara ali e que me dixerades Rosa, só vin e xa o mandín a paseo, non te preocupes, Rosa. Bueno, eso, espero polas vosas preguntas os jueves na radio. Bueno, podedelas mandar calquera día da semana porque mas gardan e envíanmas xa para que eu teña pois como preparadas para ir mirando as respuestas e iso. Quería vos dicir tamén que este viernes vou estar no lugar, porque quen non vai nunca ao lugar non estuvo nunca en ningún lugar. Eu quero estar en todos os lugares. Así que el viernes pasado iba de viaje hasta que non localicé la emisora, non paré. O jueves sería, Alicia. Que ben, moi ben, moi ben. Estamos, Fernando e Isabel están de acordo en que sea de 8 a 9. Bueno, pois nada. Miña querida Xentiña, a min tamén me ven millor, porque se é de día, hai que aproveitar millor o día indo a dar un paseo ou que sexa, non? Entón, pois, nunca tanto mirou o luar.
Ai, que bueno, Nieves, non eres a única que mo día, o sea, hai moita xente que me di, nunca mirei un lugar, pero agora teño que miralo por ti. Bueno, pois eu agradecemos moitísimo que miredes un lugar por min. Moitísimas gracias por estares aí. Que interesante que traballes na radio, o mellor traballo do mundo. A min encántame. O sea, encántame, pero tamén che direi, Juanes, non quero deixar as outras cousas, porque eu son unha persona moi activa que necesita moitísima actividade diferente, porque, non sei, porque me sinto mellor, síntome máis realizada e síntome máis a tope de energía e todo. Sumiríame na tristura ter que estar nunha emisora de radio de lunes a viernes. Non sería capaz, nin na tele. O sea, estou encantada con ir á tele de vez en cando, o sea, como semifija, e de ir á radio solo unha vez á semana porque me encanta atender das miñas outras tareas. Entre elas a miña horta, atendervos a vós, atender o canal, as miñas redes sociales e seguir pintando, porque eu non podo vivir sin pintar unha camiseta de vez en cando, ou un mural, ou... Entón necesito tempo para todo. É así, pois nada, verémonos no lugar, espero as vosas preguntas para a Radio Gallega. Nada, vémonos aquí a semana que ven. Así que nada, hai unha cousa, vos direi, suscribidevos ao meu canal, porque hai moita xente que como ve o canal igual e ve os meus vídeos igual, non se suscribe e non pasa nada, porque os vídeos ídelos a ver igual, lástima que fora. Pero se vos suscribides ao meu canal, que eu sei que hai moitísima xente, das que estades aquí incluso, que Marta Puja, os teus alumnos da Rocha. Os meus alumnos da Rocha son os millores alumnos do mundo mundial. Que non me conten os outros alumnos que depois selas de mí. Pero un caso moi grande para os meus alumnos da Rocha, que de vez en cando importalles un pito que dea clases, traenme merendola, enchen a mesa de merendola e non dou clases, merendamos e vimos para a casa. Que son fantásticos, son fantásticos. Eso, pois nada, eso que vos suscribades ao canal, porque a min, eu necesito que a xente se suscriba ao meu canal para seguir crecendo e para seguir, pois nada, é un incentivo para min de dicir, pois vai ben, a xente quere que estea aquí, pois nada, miña querida xentiña, vámonos que xa pasan das 8, que pasedes unha boa semana, moi boa semana a todas as persoas que estades aquí, que vos estades despedindo, que me estades dando as gracias. Ai, Ali, moitísimas gracias a vos por estar aquí. Allá en España, que hora é? Acá son las 2, debes de ser de Sudamérica, porque eso son 6 horas de diferencia, 6, 7, 8 horas. Aquí son las 8 de la tarde. Veña, un biquiño, unha aperta, coidádevos, portádevos ben e, sobre todo, sempre, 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 sede felices, como poidades.